O soño de Carlos Mora poderá verse finalmente cumprido. Este boirense que sofre hemiplexia leva tempo intentando a compra dunha bicicleta adaptada, para que precisa uns 10.000 euros. O concello decidiu implicarse e colaborar para que o seu soño sexa unha realidade. Farao a través dunha subvención con carácter excepcional. A meu sempre foi un chaval que andaba sempre en bici de montaña, sempre tuve a ilusión de poder ir como os nenos a volta polo monte ou entrenar. Ahora, por desgracia, non podo facelo con bici normal. Entón, a ver se consigo unha bici, mellor que este carro coche que me mata vivo, non ten ningún tipo de asistencia eléctrica, ni cambio manual, ni nada, aquí está se pode ver. O meu sonho é poder ir con meus fillos e disfrutar do parvanza, a naturaleza, etc. E a parte de facer ejercicio que vea moi ben por equilibrio, que teño parte da ca paralizada casi toda. E espero que a bici adaptada que me dea un pouco máis de forza e de mobilidade, agilidade mental de todo. Do problema fíxose eco tamén o Grupo Municipal Dice Boiro, que a través do seu concelleiro Antonio García solicitou tamén a colaboración veciñal para que Carlos poida cumprir o seu soño. Desde Dice Boiro, como políticos, temos que estar cerca dos veciños para axudalos en todo o que se poida. Neste caso, estamos con Carlos Mora, para axudarlles a financiación da compra dunha bicicleta adaptada para que el poda facer a súa rehabilitación e seguir cunha vida o máis normal posible. Ademais, puxéronse tamén á venda rifas en varias empresas e establecementos comerciais de todo Barbanza para o sorteo dunha estancia na Casa da Posta do Val Maior. Aquelas persoas que tamén o desexen poden realizar aportacións económicas a través de Bizum o número de teléfono 615-869-468, especificando o concepto Bici Adaptada Carlos Mora.